concepto serio vamos a facer unha pequena entrevista. Hola, a ver, queríamos saber un pouco como comezou a tua faceta de falar galego, por que empezar a falar galego? Pois, bueno, eu fui educado en castelán, meus pais falaron en castelán, e a maioría da xente maior, ademais, cando eu era un pequeno, a pesar de que eles, moitos deles falasen en galego, pois tamén me falaba en castelán, non? Entón, claro, eu teño a teoría de que un neno ou unha nena de 5 ou 6 anos aquí en Galicia ten xa un máster en sociolingüística, e eu acórdome pois de non entender esas cousas, non? De ver xente que habitualmente falaba galego e que os nenos se falaban en castelán, non? Non foi a mellor ata que tiña 13, 14 anos cando fui a mellor máis consciente de que todo isto dependía da historia que viña de suceder, non? Co franquismo, pero arrancaba pois xa nos séculos escuros, non? Unha historia así na que, bueno, pois había xente que pensaba que a lingua para progresar pois non era a súa lingua propia, non? Entón, sempre tive unhas actitudes moi boas para o galego. Sempre identifiquei o galego como a lingua pois da xente que estaba máis machacada, non? Xente que ao mellor pois tiña que deixar de falar galego con xente que levaba traxe gravata habitualmente, non? Entón, bueno, pois nada, cando fixen os 16 anos, houve unha serie de condicionantes, non? Empecé a escribir, entón empecé a escribir en galego. Coñecín xente que pensaba de forma diferente, non? Lín libros, non? Entón todo ese conxunto de experiencias foron as que me animaron a empezar a falar galego ali onde non se esperaba que falase galego, que era na maioría dos lugares. E iso, pouquinho a pouco, primeiro cos colegas que falaban máis galego, e despois xa cando cheguei a Santiago, pois con todo o mundo, non? Pero penso que, bueno, foi iso, é dicir, unha presión social, non? Que eu sentía de que o éticamente xusto, non? Pois era falar a lingua daqui, non? Vale. A túa filla educala, supoñemos que en galego, pero non crees que igual é necesario educala en castelán ou aprender outros idiomas como inglés, francés, etc.? Por suposto, a miña filla, pois eu espero que fale moitas linguas. De feito, pois nesta altura xa sabe falar palabriñas soltas en kurdo, en euskera, en inglés, porque traballamos moito o multilingüismo, en castelán tamén, non? Lemoslle moitos libros en castelán, en inglés, en euskera, e vemos vídeos, non? Sobre todo a través de internet, pois en, bueno, pois en diversas linguas, non? Desde, non sei, por exemplo, no que máis vemos, porque hai moi pouco material en galego, é no galego internacional, non? O portugués, non? Entón, por aí hai moito material. Entón, sí, é dicir, eu creo que a pequena, non? Agora ten 3 anos, pero eu espero que teña acceso a outras culturas a través desas linguas, non? É dicir, o máis importante, penso, é que transmitirlle unha motivación alta, non? Cara ao valor das linguas, para coñecer as culturas. Por suposto, espero que aprendo castelán moi ben, que... Bueno, de feito, como a maioría da xente, o castelán aprendese sen querer, non? É a lingua que impregna así socialmente todos os ámbitos. Pero vaya, aparte diso, tamén me gusta que vemos, por exemplo, escoitamos cancións en moitas linguas, desde o kurdo ao turco, o euskera, o catalán, o asturiano, porque penso que nesa diversidade, non? Pois ela despois vai ter unha valoración sobre as culturas do mundo moito máis rica, e sobre todo da cultura propia, non? Da nosa, non? Somos galegos, vai, penso que iso sí que é importante, non? Que non teña ningún tipo de valoración contraria, non? Con respecto á súa propia lingua, non? Vale. Os libros publicados a toda hora foron maioritariamente en galego, pero nestes últimos houve un pequeno cambio, pasaste ao galego portugués. Por que ese cambio?
Ben, é dicir, é a mesma lingua, é o galego. Ten outro código escrito, en vez de escribir con L, escribo con NH, e algunhas outras cousas máis, acentuación, non? Bueno, é o código, non? Pois o que sería máis próximo ca nosa lingua no mundo. Se focas aquel mapa dali, vedes os sitios onde se fala galego no mundo, non? Que se fala, é dicir, hai 200 millóns de persoas no mundo que falan galego, aínda que a maioría deles se chaman portugués. Pois é unha variedade... Bueno, nós falamos unha variedade de portugués, non? Eu sempre digo que en Portugal eles falan galego, aínda que chamen portugués, en Brasil eles falan galego, aínda que chamen portugués de Brasil. E tamén, un pouco polo de antes, non? Eu, cando descubrín que había unha corrente na historia da nosa lingua, non? Unha corrente filolóxica que xa parte desde o século XIX de converxencia co que sería, bueno, pues, as grafías históricas, non? Pois empecé a ter curiosidade sobre iso. Que pasaba? Estábase... É dicir, por que había xente que seguía defendendo o NH? Por que Castelao, non? Pois foi reintegracionista, na súa altura daquela maneira, non? Ou porque Pondal tamén, cando escribe, pois o fai con non sei, con unha ortografía que é diferente da que escribimos hoxe, non? Entón, bueno, pois decidime escribir así porque era o paso que me faltaba para ser coherente co que pensaba eu, non? A pesar de que o máis fácil hoxe en día é falar castelán, o máis cómodo é falar castelán, pois hai moitos galegos que seguimos falando galego, non? A pesar de que o máis cómodo e o máis doado é escrever no que aprendemos na escola, que sería o galego autonomista, non? Con N, pois hai xente que, bueno, pois pensamos que é máis coherente escribir co que sería a súa grafía histórica, non? Penso, ademais, que cada vez somos máis xente, cada vez hai máis xente nova que escribe así, e penso que é unha forza, unha enerxía social que está moi activa e que vai aumentar, desgraciadamente, pois canto peor lle está indo ao galego, canto a perda de falantes, non? A perda de motivación, os ataques políticos, pois penso que unha das ferramentas que non se pode desaproveitar é esta, non? É entender que o galego é unha lingua internacional, que hai diferentes estados no mundo que sacan pois programas de televisión, libros infantís, todo tipo de recursos, programas informáticos, móviles, na nosa lingua. O meu Picasso, por exemplo, o meu Citroën, pois está en galego, non? Programei ali, entón poñía portugués, deille e pon porta traseira aberta. Entón, para min, iso é a mesma lingua que falo todos os días, non? Ti non crees que a xente galega que leu os teus últimos libros os ven raros? Que non creen que se coincida co seu galego, que non consideran que sea un galego que poden entender ou usar? Claro, hai moita xente que sí, non? A mí me parecía raro tamén. Cando empecé a ler así con ese tipo de ortografía, dicía, ostras, isto que? E incluso non raro só, senón máis incómodo, non? Require máis esforzo, non? É dicir, como non o vivimos a diario, non lemos a diario ese tipo de escrita, non? En o que sería o galego-portugués histórico, pois resulta raro, claro. Tamén hai moita xente, por exemplo, que lle resulta raro ler en galego, simplemente, non? Xente que non foi alfabetizada en galego, pois miña nai, por exemplo, que lle gusta ler en galego, ou moita xente que non lle gusta ir ao cine a ver películas en galego porque lle sona raro o galego, non? Pero é todo cuestión de costume, de hábito, é dicir, unha vez que aprendes 4 normas básicas sobre iso, non? Pois podes ler, non sei, a nosa lingua no mundo como se fose en, bueno, pois unha variante máis, non? Do que dicimos todos os días, porque ademais sobre todo é unha cuestión gráfica, non? Unha cuestión que polos ollos podese facer máis ou menos extraña segundo a cercanía que teñas ou non con respecto a esta
forma de escribir, non? Mais con un pouco de... É dicir, xa che digo, a miña filla que ve pelis da Galiña Pintadiña e escoita e ve Pinocho e Pinocchio en portugués, por exemplo, non lle parece en absoluto raro e máis, encántaxe. Bueno, pois con isto damos rematada a entrevista. Esperamos que vos gustase. Vale. Moitas grazas, obrigadinho.